O Concello de Ourense vai facilitar que as persoas que pagaron plusvalías poidan presentar unha reclamación para que lle sexa devolta, no caso que demostren que houbo un decremento patrimonial no ben afectado por este imposto. Nos vamos a poñer en marcha tamén a comunicación daquelas persoas que presentaron a súa plusvalía poidan presentar unha reclamación. Como todos ben vostedes saben, hai 4 anos, si non me equivoco, creo que son 4 anos os que tes para unha reclamación para que poida ter validez. Polo tanto, a nosa idea é trasladar á sociedade que aquelas persoas que procederon a un pago dunha plusvalía pois que poida neste momento proceder a súa reclamación e afectaría pois a persoas que venderon, compraron inmobles, bens ao longo de finais do 14, 15, 16 e 17, non? O Concello non ten datos concretos de canto suporía para as arcas municipais devolver estas reclamacións, porque esas persoas terán que demostrar que houbo ese decremento no valor dos seus bens.